O futuro dos traballadores de ENCE segue sendo incerto. Por iso, o Partido Popular pediu esta mañá no Pleno o apoio da Administración provincial aos operarios da pasteira. O Partido Popular entende que sería unha pérdida irreparable para que toda a comarca, para o que toda a provincia. Logo, desde aquí entendemos que a institución como é a Diputación, máis que ser unha plataforma de ataque a eses traballadores, ten que servir para mostrar todo o noso apoio e para que non se perdan eses postos de traballo. Os portavoces do BNG e do PSOE recordaron o cambio de posición do Partido Popular ante o futuro da fábrica en Lourizán e insistiron na posibilidade do traslado. Pontevedra, como outras cidades, merécese que se saque esa planta de aí. Xa se hablou da FISA, non pasou nada. É que con que tiñan os traballadores era reclamarlle a empresa no seu momento, en ese horizonte, que dera outro horizonte laboral e irse a outro lado. Non arremeter e facer campaña tan descarada e tan violenta, por outro lado, contra forzas políticas que, ao fin e ao cabo, o que conseguiron foi efecto contrario. Creo que se está engañando profundamente, o PP tamén. Pero también es hora de que ustedes, señoras y señores del Partido Popular, que en tiempos levantaron banderas contra ENCE y que ahora se comportan como si fueran miembros de su Consejo de Administración, que ustedes se sumen al discurso de la razón. Así que vamos a votar en contra de esta moción. Pero también vamos a seguir defendiendo que se puede buscar una solución desde el diálogo, desde la sensatez y desde el rigor. César Mosquera e López Font tamén aproveitaron a ocasión para desmentir os datos do emprego de ENCE. Un escándalo de tal calibre que, aparte desas cifras, resulta que a madeira só pode ir a ENCE. Todos os madeireiros están aí, teñen que depender de ENCE, non poden facer outra cousa, todo. Sumamos, restamos, multiplicamos e dividimos e salen pans e peixes por todos lados. Ángel Moldes pediu ao Partido Socialista e ao Bloque que recapacitasen a súa decisión de non apoiar aos traballadores da fábrica e engadiu: benvido a que existan no Partido Socialista xente responsable que está en contra deste atropello e desta destrucción de postos de traballo. Mire, o que máis, señor Font, yo fago a modo de reflexión persoal. Estou seguro que se ENCE estuvera en Vigo, vostedes non estarían a favor de pechar esta planta. Estou seguro. Finalmente, a moción dos populares foi rexeitada cos votos en contra do PSOE e do BNG.